A primeira vez que cheguei a Ría do Burgo foi no 2012 para escoitar toda a problemática, empecé a ver as manifestacións e logo presentamos unha denuncia na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo e ali eles viñeron 7 veces a comparecer. Todas esas pelotas que se lanzaban dun tellado a outro, que todo por non facer o traballo, porque en definitiva era cuestión dun estudio, non? Que finalmente fixo o CEDEX. Pero se non chega a vir aquí a Comisión Europea a través da denuncia que se presentou en Europa con Ana Miranda, seguiríamos entre tira de floas entre as dúas administracións. No, seguiríamos ca ría pechada e sin poder traballar, porque se non fora pola Comisión Europea a que trouxo Ana, e se non fora por toda a defensa e todo o traballo que estuvo facendo Ana Miranda en Bruselas, polos cartos que se conseguiron gracias a Ana Miranda para aportar para o Dragase, hoxe non estaríamos aquí conversando aquí o máis eu, senón que estaríamos a saber onde pedindo esmola ou non sei, porque levantando, non tiña futuro. Estaríamos levantando pedras, porque o que marisco non iba a haber. Cada vez os lodos nos invadían máis, cada vez eran menos as zonas productivas. Lembro que, se non recordo mal, cando veio a Comisión Europea, tínhamos en torno ao 27% da produción dos areais, en vez de ter a totalidade da ría, non? E lembro que cando veo a Comisión, incluso as trabas que intentaron poñernos, intentando que a Comisión viñera en horario de marea chea para que non se vira a realidade da ría. Efectivamente, sí. Despois conseguín en 2013, xa sendo diputada, que viñese unha misión de investigación desa Comisión de Peticións, que viñemos aquí a ver como estaba o estado da ría, e nesa comisión saliu un informe que estaba o dragado da ría e que se rematara con esta falta de productividade e co problema que les denunciaban, que é un problema ambiental, de saúde, é un problema de producción e un problema tamén de que aquí se estaba contaminando e ninguén pagaba por iso, non? Eu digo sempre, é unha ría morta que, bueno, afortunadamente, por todo o traballo que se fixo e co apoio que tivemos en Bruselas con Ana, a ría volve a nacer, non? Temos a esperanza de que ahora, a ver, con todos estes lodos contaminados que se quitaron, esos lodos que quedaron depositados aí nos geotubos, na zona do paseo marítimo, a ver se unha vez que se sembre as dúas administracións se poñen a traballar como teñen que facelo, a ver se por fin se poden xerar postos de traballo. Entón eu denunciei iso e conseguimos no ano 2019 que o Estado desbloqueara porque denunciamos en Bruselas que nos estaban pedindo os fondos e se non chegamos a facer iso se perderían os fondos europeos.